Tardes. Espera, espera. Ponte el micro. Boas tardes, benvidos e benvidas á oitava edición dos Premios Stephen Hawking de Investigación. Aínda que este acto está centrado na ciencia, non queríamos esquecernos da música, que, por certo, garda moi boa relación coa ciencia. E por iso convidamos para a súa apertura á Orquesta do Rosalía, dirixida por Blanca Bello, e ao Coro do Rosalía, dirixido por Ramón Orencio. Grazas por esta interpretación conxunta de Sweet Caroline de Neil Diamond. O lema deste ano é Construíndo o Futuro. Está coordinado pola doutora en Física Marca Peáns Garrido, directora de Operacións da Organización Europea para a Investigación Nuclear, máis coñecida por CERN. A continuación, imos ver un vídeo cos 58 traballos seleccionados para esta oitava edición do premio. Ten a palabra a directora do Instituto, Gemma Paredes. Directora Xeral de Ordenación e Innovación Educativa, señora reitora da Universidade de Santiago, doutora Marca Peáns, profesorado, alumnado, amigos e amigas, pais e nais, benvidos e benvidas ao acto da entrega do Premio Stephen Hawking. Imos xa pola oitava edición deste premio de investigación. Este ano temos o pracer de acoller a catro centros máis que se sumaron a esta experiencia, chegando así a 17 institutos participantes de aquí de Galicia e de fóra da comunidade autónoma. O IES Arcebispo Xelmírez II de Santiago, IES de Brión de Brión, IES Punta Candieira de Cedeira, IES Plurilingüe Eusebio da Guarda de A Coruña, IES Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo, IES Lucus Augusti de Lugo, IES A Pinguela de Monforte de Lemos, IES María Casares de Oleiros, IES Valmillor de Nigrán, IES As Barxas de Moaña, IES Primeiro de Marzo de Baiona, IES Blanco Amor de Ourense, IES Ramiro de Maeztu de Madrid, IES Castilla de Soria, IES Valle del Ebro de Tudela, St. Peter's School de Barcelona e o IES Plurilingüe Rosalía de Castro de Santiago. Dende primeiras horas da mañá vimos desenvolvendo esta xornada de investigación chea de nervios, curiosidade, alto nivel e tamén moita profesionalidade. Somos moitas as persoas implicadas neste día. En primeiro lugar, o alumnado. Mozos e mozas que ao longo da mañá presentasteis 58 traballos de investigación elaborados co acompañamento e a orientación do voso profesorado, ao tempo que atendíades tamén as exixencias do día a día do instituto. No marco do premio Stephen Hawking tivestes a oportunidade de compartir o que aprendestes, defendendo públicamente os vosos proxectos diante dun tribunal experto. Felicítovos por esta experiencia que sen dúbida será de grande utilidade no voso futuro. Quero destacar tamén o papel do profesorado. Por un lado, o que guiou estes traballos e vos animou a participar nesta xornada, un profesorado comprometido e vocacional que sempre responde dando máis cando o seu alumnado así o require. Pero tamén aquel outro profesorado e profesorado xubilado que colaborou coa organización, co deseño do cartel, coa edición do vídeo, a decoración do centro e do escenario. Son todos eles moitos pequenos engranaxes que fan funcionar esta grande maquinaria. Do mesmo xeito, quero agradecer o labor dos tribunais das seguintes catro áreas: bioloxía, xeoloxía e ciencias ambientais, física e química, matemáticas e ciencias da computación e ciencias sociais, humanidades e artes. Grazas por escoitar e valorar con rigor o traballo científico presentado. Sabemos que non é doado o labor que asumistes hoxe. Agardamos que o privilexio de presenciar tanto talento reunido compense, cando menos en parte, a responsabilidade que vos foi encomendada. Grazas á coordinadora desta oitava edición do Premio Stephen Hawking de Investigación, a doutora Marca Peáns, investigadora do CERN cunha ampla traxectoria internacional no ámbito de física de partículas e da instrumentación científica. Grazas por aceptar a nosa invitación, por inspirarnos co lema desta edición Construindo o Futuro, por acompañarnos nesta xornada e por ser un referente para estes novos investigadores e investigadoras. Coa túa presenza e valiosa compañía damos continuidade ao camiño iniciado por Ignacio Martínez Mendizábal na primeira edición e seguido por Jean-Pierre Sauvage, Teresa Rodrigo, Ángel Carracedo, María Martinón, Amparo Alonso e Marisol Soengas. E, como non, grazas a todas as demais persoas, institucións e empresas que fan posible a organización deste premio. A Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, a Universidade de Santiago, a AMPA do Instituto, empresas colaboradoras Feiraco, Finsa e Ternera Gallega, técnicos de comunicación e persoal de apoio, todos e todas elas, alumnado do centro. Moitas grazas a todos. En representación da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia, ten a palabra a directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández Novoa. Bueno, boa tarde a todos e a todas, rectora, vicerrectora, directora do centro educativo, doctora Marca Peáns, compañeiros e compañeiras docentes, alumnado, familias, en definitiva, toda a comunidade educativa, non solamente deste centro, sino de unha ampla representación do sistema educativo galego. Moi boas tardes para min. En representación da Consellería de Educación, pois é un placer asistir por primeira vez a esta entrega de premios Stephen Hawking, que xa están pola súa oitava edición e que, dende logo, xa está consolidado como un compromiso educativo claro, co rigor científico e coa sensibilidade e cos valores que realmente compartimos dende a Consellería que deben guiar o sistema educativo. Eu quería, en primeiro lugar, felicitar ao equipo directivo, ao profesorado e a toda a comunidade educativa deste centro, que foron capaces, pois, de convertir unha idea, pois, nunha tradición xa educativa que ten ademais un significado moi valioso, porque ademais conseguiron que estes premios sexan hoxe un espazo de recoñecemento ao esforzo, ao talento e, sobre todo, á paixón por aprender e por ensinar. A elección do nome Stephen Hawking como referente, obviamente non é casual. Eu entendo que, entre outras cousas, que vos saberedes, pois tamén vos fixastes nesta figura porque realmente representa pois esa capacidade do ser humano de ir máis aló dos límites. Esa capacidade que ten o ser humano de cuestionar o que está establecido e contribuir desa maneira pois, ao avance do mundo, non? E da sociedade e do coñecemento. Pero ademais tamén simboliza un aspecto moi importante para o sistema educativo, é que o talento está en todas partes, é que a nosa obriga como sistema educativo é a nosa responsabilidade xerar as condicións para que ese talento aflore e creza e se desenvolva plenamente na figura dos nosos alumnos e alumnas. Neste sentido, estes premios trascenden o que é un simple recoñecemento académico. Realmente tamén son unha afirmación de valores, que xa citei algúns, e a maiores engado, a curiosidade, o pensamento crítico, o esforzo sostido, a superación persoal e o compromiso polo coñecemento. Valores que non solamente fan que hoxe teñamos bos estudiantes ante nós, senón que mañá teremos tamén bos cidadáns capaces de comprender o mundo e contribuir a melloralo. Dende a Administración Educativa queremos subliñar a importancia destas iniciativas porque encarnan, dende logo, a mesma orientación que guía a nosa acción dende a Consellería de Educación. Dende logo, traballamos por construír un sistema educativo que sexa exixente, pero ao mesmo tempo equitativo. Un sistema educativo que promova a excelencia. Hoxe temos unha boa proba desto, non? Pero sin renunciar á inclusión, que impulse as vocacións no ámbito científico, no ámbito tecnolóxico, pero tamén no pensamento humanista, e que se centre no alumno atendendo a súa diversidade e potenciando as súas capacidades porque todos as teñen. A Consellería aposta decididamente por unha educación que fomente o interese na ciencia, na investigación, na innovación, porque sabemos que son claves para o desenvolvemento persoal do alumnado, pero tamén para o progreso da sociedade. En esa aposta non tería sentido sin o traballo cotiá que se fai nos centros educativos, que realmente son os que convirten todos estos principios e todas estas boas intencións e ideas en realidades concretas. E o IES Rosalía de Castro pois, é un bo exemplo de isto que estou a falar. Eu tamén quixera destacar A importancia que ten que dos centros educativos se xeneren contextos educativos que vayan máis alá do currículo oficial, do currículo formal, digamos, e que se abran, pois, a posibilidade de <coughs> motivar o alumnado e facer partícipe o alumnado, porque ao final en educación non solamente se trata de formar alumnos e transmitir coñecementos, sino tamén despertar vocacións. Eu creo que con este tipo de iniciativas se consigue este obxectivo. Quixera dirixirme, xa para rematar, ao alumnado participante desta iniciativa para destacar o voso esforzo, a vosa dedicación e o voso interese por aprender, que realmente eso é o que merece hoxe un recoñecemento. Creo que nese sentido, todos os que estades aquí, sexan gañadores ou non, finalmente, estades a ser recoñecidos. Pero máis aló do premio, o verdadeiramente importante é o camiño que se percorre hasta aquí, o camiño de curiosidade, de preguntas, de descubrimento. Eso é o mellor motor para o voso futuro e é o que se vai a ir con vos cando sigades adiante na vosa traxectoria persoal e profesional. Tamén quixera especialmente recoñecer o papel do profesorado neste proceso. Sin profesorado e sin estas boas intencións, pois obviamente, sin esa implicación, pois non conseguimos estos obxectivos, nin tampouco acadamos estes logros que hoxe estamos a celebrar. Tamén, xa para rematar, quixera reafirmar o compromiso da Consellería de Educación con proxectos como este, que realmente enriquecen a vida dos centros e contribúen, pois, a conseguir un sistema educativo de maior calidade e que realmente este máis conectado cos retos de futuro que temos diante de nós, non? Parabéns ao IES Rosalía de Castro por levar a cabo esta iniciativa, parabéns a todos aqueles que sexan premiados e premiadas e a seguir adiante con esta iniciativa. Moitas gracias. Hoxe pola tarde, os estudantes e os membros do xurado, organizados en grupos, estiveron traballando de forma cooperativa para buscar as mellores solucións ao reto Visión 2100, un exercicio de imaxinación e de reflexión sobre a sociedade do futuro, pensada dende o presente. O vicedirector do instituto, Javier Turnes, preséntanos as propostas que aportaron os diferentes grupos e quen é o gañador. Está sendo unha xornada rutilante. Moitas gracias a todos por vir e a todas. Moi boas tardes. Dentro desta tradición que é o Stephen Hawking, hai unha tradición que se chama Visión 2100 e que o que lle propón a este alumnado tan explotado hoxe en día, que estuveron, non digo hoxe en día, no día de hoxe, bueno, hoxe en día tamén, de feito saliron algunhas cousiñas nese sentido. Pois, nada, plantéxaselles, ao fío do lema deste ano, que, como sabedes, é Construindo o Futuro, pois que deseñen unha escena ou unha posibilidade social nese ano 2100 que sexa consecuencia, pois, de problemáticas, de cuestións ou de avances, neste caso tecnolóxicos, que están operando hoxe en día. E tuveron moi pouquiño tempo para montar este diseño e contarlle aos demais. Eran 10 grupos de nenos e nenas moi metidos no problema e no que saíron algunhas cousas moi interesantes, como saíu varias veces o problema da homoxeneidade e da uniformidade do ser humano, non? Como que eles creen e elas que nese ano 2100 é moi probable que debido a, bueno, que a tecnoloxía non hai ganancia sin pérdida, pois que o ser humano tendera a ser certamente uniforme. Tamén lles preocupaba moito, en xeral habían distopías, Eran bastante distópicas. Tamén lles interesaba ver que problemáticas ten esa reducción do ser humano ao numérico, ao cuantitativo, e en xeral os problemas de deshumanización que pode acarrear a IA, non? Tamén me chamou a atención como neses diseños futuros pesaba moito. O que Freud decía, eso de Edipo, non? As culpas dos pais que cargan os fillos. Como as futuros pais e nais podían diseñar e contribuir a esa uniformidade. En fin, eu creo que estiveron moi ben, pero para resolver o enigma dos ganadores, botei man de un xurado magnífico ao que animo a subir aquí arriba. Por favor, un aplauso para eles e elas. Judith, Davide, Anxos, Ernesto e Silvia. Teño un recado dos xefes da coordinación deste premio. Si alguén marchou con un punteiro nas presentacións de pola mañá, que o devolva, por favor. E o equipo premiado no reto Visión 2100 da oitava edición dos premios Stephen Hawking foi o equipo número 10, formado por Sofía Aragonés, Mercedes Couceiro. Podedes ir subindo. Un aplauso, por favor. Sabedes quenes sodes, non? Sofía, Mercedes, Alejandro, Ariadna, Anxo, Alicia, Clara, Mara, Luis, Noa e María. A continuación, ten a palabra a excelentísima señora reitora da Universidade de Santiago de Compostela, Rosa Crujellas. Directora Xeral de Ordenación e Innovación Educativa, directora do Instituto Rosalía de Castro, vicerreitora, director do ICFAE, relatora, doctora Marca Peáns, profesorado, familiares, alumnas e alumnos. Boas tardes a todas e a todos. É para min unha inmensa honra e unha grande satisfacción poder participar nesta oitava edición do Premio Stephen Hawking, organizada polo IES Rosalía de Castro, un centro que forma parte da historia educativa de Santiago de Compostela e que continúa a ser un referente na formación das novas xeracións. Eu quero comezar recoñecendo e agradecendo esta iniciativa que leva o nome de Stephen Hawking, unha figura imprescindible da ciencia contemporánea. Hawking non só contribuíu de maneira extraordinaria ao coñecemento do universo, senón que tamén foi un exemplo de compromiso coa divulgación científica, facendo accesibles cuestións complexas a públicos amplos e diversos. Este premio, de feito, permítenos reflexionar sobre unha idea que considero que é fundamental, que a cultura é un dereito e a cultura científica tamén é cultura. A ciencia forma parte do noso patrimonio colectivo, do mesmo xeito que a literatura, a música, hoxe tamén aquí presente, ou as artes. É unha ferramenta esencial para interpretar o mundo, para formular preguntas e para buscar respostas baseadas na evidencia e no pensamento crítico. Nun contexto no que a información circula con enorme rapidez e non sempre con rigor, eu case diría que nun contexto de enorme desinformación, a cultura científica convértese nunha ferramenta esencial para a cidadanía, porque como cidadanía permítenos distinguir entre o coñecemento fundamentado e a simple opinión. E, sobre todo, danos instrumentos para participar de maneira consciente e responsable nos grandes debates do noso tempo e, por suposto, nos retos do futuro con esta visión 2100. Nesta labor, o o papel da educación é absolutamente central. E por iso quero destacar o traballo que se realiza dende este centro, achegando a ciencia ao alumnado non só como un conxunto de contidos, senón como unha actitude, a curiosidade, o espírito crítico, a capacidade de cuestionar e investigar. Desde a Universidade de Santiago de Compostela compartimos plenamente esa visión. A nosa universidade, con máis de 5 séculos de historia, é un espazo de xeración e transmisión de coñecemento, pero tamén un lugar aberto á sociedade, comprometido coa súa contorna e co seu futuro. A USC é hoxe un polo activo de investigación en múltiples áreas do saber, desde as ciencias experimentais e da saúde ata as ciencias sociais e as humanidades. Nos nosos laboratorios, institutos e centros de investigación trabállase cada día para avanzar no coñecemento e para dar resposta aos retos que afronta a nosa sociedade e tamén aqueles que están por vir. Pero tan importante como xerar coñecemento é compartilo. Por iso, a divulgación científica é tamén unha das nosas liñas de actuación. Programas de achegamento á ciencia, actividades abertas, colaboracións con centros educativos e iniciativas de comunicación científica forman parte do noso compromiso coa sociedade galega. Sabemos tamén que as vocacións científicas non xorden por casualidade. Precisan estímulos, referentes e oportunidades. Precisan ver que a ciencia é algo vivo, próximo e accesible. En ese sentido, iniciativas como este premio, como estas actividades son fundamentais, porque recoñecen o talento novo e contribúen a espertar inquedanzas e ilusións. As mozas e mozos que hoxe participan e participades neste acto representan ese potencial. Representan unha xeración que medra nun mundo complexo, cheo de desafíos, pero tamén de posibilidades. O cambio climático, os avances tecnolóxicos, os retos en saúde global ou a transformación das nosas sociedades requirirán coñecemento, pero tamén responsabilidade e pensamento crítico. A universidade estará ao voso lado nese camiño. As nosas aulas, os nosos laboratorios e os nosos equipos humanos están abertos a acoller, formar e acompañar ás futuras científicas e científicos, pero tamén a cidadás e cidadáns comprometidos con coñecemento. Quero felicitar a todas as persoas participantes, tamén as gañadoras nesta edición, así como ao profesorado, ás familias e á comunidade educativa que fai posible este tipo de iniciativas. O voso traballo é esencial para construír unha sociedade máis formada, máis crítica e máis libre. E quero tamén reiterar o compromiso da nosa universidade coa promoción da cultura científica, coa divulgación do coñecemento e coa formación das novas vocacións. Porque investir en ciencia é certamente investir en futuro e investir en educación é, sen dúbida, a mellor decisión que pode tomar a sociedade. Moitas grazas. Imos agora proceder á entrega de premios desta oitava edición do Premio Stephen Hawking. A secretaria do xurado, profesora do IES Lucus Augusti e doutora en Química, Cristina Penas, será encargada de descubrirnos e presentarnos aos gañadores e gañadoras. Bueno, boa tarde. Como secretaria do xurado desta oitava edición dos Premios Stephen Hawking, gustaríame trasladar unha mensaxe aos autores dos 58 traballos finalistas. Non nos puxéchedes a tarefa nada fácil. Atopámonos non só con memorias nas que o método científico se aplica con absoluto rigor, sino tamén con exposicións de calidade nas que amosades que sodes fantásticos oradores. A conclusión á que como xurado chegamos é que temos aquí unha morea de persoas que no futuro serán excelentes científicos e científicas. Pero da lectura das vosas memorias e da exposición dos vosos traballos tamén extraemos outra conclusión. Ademais de excelentes científicos, sodes e seredes excelentes cidadáns do futuro. Demostrades ser persoas comprometidas co medio ambiente, Estudando, por exemplo, a posibilidade de empregar té como absorbente de contaminantes de auga ou a eficacia da eliminación de microcontaminantes da auga empregando efecto Fenton e fotofenton. Tamén amosades a vosa preocupación por algo tan esencial como a saúde das persoas, procurando biomarcadores para o tan incidente cancro de mama ou avaliando a seguridade química dos envases alimentarios. Non esquecedes tampouco que outros seres vivos habitan o planeta e que a presencia de metais pesados no seu organismo pode estar relacionado co hipotiroidismo. Por outra banda, aproveitades as posibilidades que brinda o reino animal como organismo modelo para o estudo de enfermidades, como o pez cebra e a enfermidade de Niemann-Pick. Tamén sodes cidadáns comprometidos con problemas da sociedade, e así o demostran os vosos estudos sobre o uso de estándares de beleza para o control sobre mulleres ou o impacto dos aranceis estadounidenses no consumo. En definitiva, podemos afirmar que o futuro de todos nós está en boas mans. Non só sabemos que seredes científicos brillantes, senón tamén futuros cidadáns comprometidos e responsables co medio ambiente, a saúde e a sociedade. Que máis se pode pedir? Parabéns a todos vós, ás vosas familias e aos vosos profesores. Que a luz que oculta as estrelas non impida que continuedes construindo o futuro. Agora chega o momento da entrega de premios. Vou explicar brevemente como se repartiron. Houbo 10 mencións de honra repartidas entre todos os ámbitos, un primeiro traballo escollido dentro de cada un deses catro ámbitos e, finalmente, de entre estes catro traballos, escolleuse ao premio Stephen Hawking de Xoves Investigadores. Sen máis demora, para facer entrega das mencións de honra, suben ao escenario Belén Hernández Garabal. Sí. David Mosquera Lois. David Eloimil González. Judith González Prol. Alejandro Campo Herbés. Bueno, pois despois de deliberar, este xurado resolveu a concesión das seguintes mencións de honra. Big Data en Economía, realizado por Pedro Rey Blanco do IES Plurilingüe Rosalía de Castro e coordinado por Manuel Fandiño Castro. Discursos mediáticos frente a la invasión rusa de Ucrania. Análisis comparativo de las narrativas principales. Realizado por Miguel Díaz Esperón, do IES María Casares e coordinado por Miguel Cousa Estrella. De la rodilla a las arterias, un programa inflamatorio angiogénico compartido, realizado por Bianca Camaño, Lucía Corgo e Verónica Fernández, do IES Plurilingüe Eusebio da Guarda, Coruña, e coordinado por María Jesús Sangazos. Sí. Analogías entre los virus informáticos y las enfermedades virales, realizado por Xiana González Piñeiro, Uxía Martínez Domínguez e Lucía Sainz González, do IES Blanco Amor e coordinado por Carlos Ferreiro García. ¿Cómo? Que dije? O último que chegou é este repetido. Vale. Análisis de la propagación de virus informáticos a través del modelo SIRA, de María Blanco Iglesias, do IES Plurilingüe Rosalía de Castro, premiado por María Benítez Quintos Céspedes. A análise integrada da estructura trófica e impacto antrópico no esteiro da Foz de a Ramallosa mediante isótopos estables de carbono e nitróxeno, realizado por Carmen Seijas Díaz do IES Valmiñor. Producción de bioplásticos a partir de augas residuales, realizado por Irene González Requeijo, Roberto López Meizoso, do IES Plurilingüe Rosalía de Castro e coordinado por Sandra Vázquez Dorado. Luz que oculta las estrellas, realizado por Sofía Aragonés Lafuente, Izarbe Sanz Calderón, María Victoria Jiménez Martínez do IES Castilla e coordinado por Silvia Sacristán Benítez. Como afecta a introdución de nanotubos de carbono a un sistema polimérico dende o punto de vista da súa cinética de reacción? Realizado por Paula Gómez Barreal, do IES Nosa Señora dos Ollos Grandes e coordinado por Francisco López Fraga. Avaliación da seguridade química dos envases alimentarios de base biolóxica ou biodegradables, realizado por Iria Castro Méndez, Mercedes Couceiro Martín, Nerea Romero Neo, Sabela Viturro García do IES de Brión e coordinado por Juan Carlos Freiría Rato. Que se agrupen para facer unha foto, non? Va, bueno, vamos para facer unha foto. Aí, un poquito más. Los que podáis, hacéis un equipo de fútbol ahí delante. Venga, va. Oye. Ahí, hombre, ahí. Vale, sube agora a entregar o primeiro premio do ámbito de Bioloxía, Xeoloxía e Ciencias Ambientais a doctora Charo García Echave López. Para: ¿cómo influye la concentración de iones calcio del medio extracelular en la fuerza de la sinapsis entre neuronas del CA del hipocampo, CA1 del hipocampo? Realizado por Martina Lauriola Caride, do IES Ramiro de Maeztu e coordenado por Alicia Martínez Burgos. continuación, entrega o primeiro premio do ámbito de Matemáticas e Ciencias da Computación a doctora Elena Vázquez Cendón. O primeiro premio do ámbito de Matemáticas e Ciencias da Computación é para Modelización del trazado de curvas cerradas en el plano complejo con series de Fourier, realizado por Pablo París Martínez do IES. Continuamos co primeiro premio do ámbito de Física e Química, que será entregado por Marcos López Pena. O primeiro premio do ámbito de Física e Química é para Estudio comparativo del efecto de contenido en estroncio en lantano depositado sobre níquel en medio alcalino mediante voltametría cíclica y barridos lineales con electrodo de disco rotatorio. Realizado por Mateo Rodríguez Ardao de IES e coordinado por Enrique Cao Rodríguez. Agora sube a facer entrega do primeiro premio do ámbito de Ciencias Sociais, Humanidades e Artes o doctor Xosé Manuel Sánchez Sánchez. O primeiro premio do ámbito de Ciencias Sociais, Humanidades e Artes é para Evolución do Espazo Natural da Foz, Baiona, Gondomar Nigrán, 1946-2025, realizado por Marta López Castro e Estela López Cabral do IES Primeiro de Marzo, Baiona, e coordinado por Marcos Lago Álvarez. Facemos algo no tempo que veña, entregamos o primeiro. Non sei. A Susa non o vedes por aí, verdad? A Susa fará algo para preguntarlle ou a Sandra. Non os vexo tampouco. No. Le voy a dar las. Bueno, pois nada, chega o momento final e supoño que estades desexando todos e todas saber quen é o gañador. Pois, como gañador, este xurado elixe como mellor traballo de investigación na oitava edición do Premio Stephen Hawking para xoves investigadores o titulado Evolución do espazo natural da Foz, Baiona, Gondomar, Nigrán, 1946-2025. Esperei a dicir os nomes porque con tanto aplauso non se nos escoitaba, realizado por Marta López Castro e Estela Lucas Cabral, do IES Primeiro de Marzo de Baiona e coordinado por Marcos Lago Álvarez. Fai entrega do premio a doctora Marca Peáns. Vai. Marcos, te queremos. Non sei se estas chicas nos teñen que facer unha breve exposición do seu traballo, verdad? Así que non vos vaiades todavía, que bueno, vannos a facer entonces unha pequena exposición. Pois nada, esta é a nosa investigación, a cal trata da evolución do espazo natural protexido do Esteiro da Foz, dende 1956 ata 2025. O Esteiro da Foz é un claro exemplo do sistema Barreiro-Lagún, como ben se pode observar nesta imaxe. O sistema Barreiro-Lagún conta con tres partes: unha barreira litoral que separa parcialmente un océano ou esteiro e lagoa, e cabe dicir que entre a barreira e o esteiro créase o que é a marisma. As marismas antes eran zonas que se consideraban insalobres e inútiles, pero co paso do tempo foron consideradas moi productivas, porque dedican moitos servizos ecosistémicos. Nesta imaxe temos sinaladas as súas partes principais. Estes servizos ecosistémicos son como a depura e a filtración da auga, e axuda á captura de carbono, baixa o risco de inundacións, entre outras cousas. Ben, vemos que está ubicado entre Baiona, Nigrán e Gondomar e recibe as augas dos ríos Miñor, Groba e Guillade. Esta interacción dos ríos xunto ao mar crea que sexan espazos de gran biodiversidade moi complexos, identificándose ata en ela 23 hábitats diferentes, onde destacan sobre todo as marismas con vexetación halófila, as dunas e os bosques de ribeira. Sabemos que conta con dúas zonas, a exterior e a interior, sendo a exterior máis mariña e a interior máis fluvial. Nós fixamos o noso estudo nun só obxectivo, que é estudar a evolución da cobertura das distintas unidades ambientais dende 1946 até 2025. Nós nos fixamos en unidades ambientais debido a que estas son moito máis xerais que os hábitats, que iso vai explicar a miña compañeira Marta posteriormente. Vale, a continuación damos paso aos materiais e á metodoloxía. Para poder empezar a guiar o noso proxecto usamos como referente o anterior estudo Cambios de usos na bacía de Ramallosa entre 1956 e 2018 e despois procedimos a recoller o método de fotointerpretación que recollía este estudo aplicándolo para 13 bases cartográficas dende 1946 ata 2025 e así ver a súa evolución. Despois procedimos a delimitar a nosa zona de estudo e para iso utilizamos o límite do dominio público marítimo terrestre aprobado, que coincide coa liña azul que podedes ver nesta imaxe. E procedimos a ubicar diferentes unidades ambientais dentro das fotos. Estas unidades ambientais son conxuntos vexetativos que recollen características máis xerais da vexetación como o predominio do tipo de sedimento ou a vexetación predominante. Polo tanto, son aptas para a fotointerpretación. E recollimos as que veñen propostas polo Plan Directorio da Rede Natura 2000, que son as que coinciden coa tabla. En esta táboa usamos un código de cores que aplicamos despois para os resultados. O procedimento que usamos foi. Elaboramos uns polígonos coa ferramenta do QGIS. Este é un software de xeorreferenciación que permite coller unha base cartográfica, crear unha capa superior sobre elas nas que ti podes crear, modificar e editar polígonos aos que lle podes ti atribuir unhas propias características. O interesante destes polígonos é que os puidemos atribuir a unhas unidades ambientais, de xeito que resultase algo como que vedes na imaxe. Este é o exemplo de 1997. A cor azul que vedes corresponde coas unidades do esteiros, a verde coas de marismas, e así como os podemos observar na lenda. Repetimos este proceso para todos os anos dende 1946 ata 2025 e así puidemos observar a tendencia que tiñan cada unha das unidades. Transportamos estes datos, os exportamos, os transportamos a unhas táboas de Excel coas que despois fixemos uns gráficos de barras. En estes gráficos de barras pode verse para cada cor que representa a unidade coa superficie total do esteiro. O interesante é que despois recollimos estas unidades ambientais e fixemos unhas novas gráficas onde collíamos cada unidade individualmente para cada ano, e así podíamos ver a tendencia ao longo dos anos, se era unha tendencia decrecente ou crecente, como veremos despois nas conclusións. Aquí, por exemplo, nos centramos na evolución que tiveron os esteiros e as marismas, onde, como dixo a miña compañeira Marta, se ha referenciado dende 1946 ata 2025, e observamos que mentres as marismas aumentan, os esteiros diminúen, e isto se debe ao proceso denominado colmatación, que se trata dos recheos de sedimentos que teñen lugar por urbanización, que esta influirá en moitos máis casos que imos explicar posteriormente. A urbanización é o concepto que recolle a presión urbanística ao redor da área. Esta é a responsable da diminución de unidades ambientais como dunas costeiras móviles e fixas, ao igual que praias. Entre a urbanización que máis destaca nesta zona, destaca a construción do camping, que é ese espazo morado que podedes observar na frecha litoral, que impide o fluxo sedimentario natural da contorna e causa un gran impacto nas unidades ambientais. Aquí, por exemplo, o que se observa é a incerta evolución que tiveron os bosques de ribeira. Isto se debe a que as ortofotografías non conseguían distinguir certamente se se trataba desta masa de unidade ambiental ou se eran plantacións exóticas, polo que esta masa descubrimos que só se atopan en sitios como borreiros e donas. Isto foi facendo unhas saídas en campo que fixemos para recoñecer propiamente as unidades e comprobar que, e verificar que estivesen alí. A continuación, damos paso á cuarta diapositiva. Ai, perdón. Da igual. Aquí obsérvase a degradación do mosaico agrícola que tamén vai asociada á urbanización. Mentres esta unidade ambiental diminúe, hai outras unidades ambientais que aumentan, como ben pode ser a de terreos perturbados permanentemente ou a das vías terrestres de comunicación. Agora sí, os ecosistemas, concluímos tamén que os ecosistemas máis superficiais vense amenazados pola urbanización. Este é un proceso que coñecemos como coastal squeeze, que describe que ao producirse unha transgresión mariña, os hábitats máis superficiais non poden migrar porque se atopan cunha liña de costa antropizada e, polo tanto, proceden a desaparecer. Isto causa un gran decrecemento na vexetación que hai na zona. A última conclusión a comentar é que nas diversas zonas que ten a marisma, como ben comentei anteriormente, están protexidas dentro da rede Natura 2000, mais non na súa totalidade, xa que, como se observa nesa imaxe, vese que a zona interior non conta con ningunha figura de protección. Isto tamén está relacionado a que moita xente tende a non saber a non coñecer esta zona. Isto podemos estudar a partir dunha enquisa que realizamos aparte, que non podemos traer aquí por falta de tempo na exposición. E iso sería todo o noso proxecto, así que nada, moitas grazas por escoitarnos, non sei. Sí, polo premio. En nome da organización, Noraboa aos premiados e premiadas e grazas ao conxunto de participantes que presentaron os seus traballos nesta oitava edición do Premio Stephen Hawking. O lema elixido nesta convocatoria foi Construíndo o Futuro, que encaixa coa traxectoria científica e profesional da figura de referencia deste ano, a física Marca Peáns Garrido, directora de Operacións da Organización Europea para a Investigación Nuclear, o CERN. Marca Peáns naceu en Santiago de Compostela e foi na Universidade de Santiago onde estudou Física e se doutorou en Física de Partículas. Máis adiante completou a súa formación cun MBA en Xestión de Proxectos Tecnolóxicos en Suíza, na École Polytechnique Fédérale de Lausanne e na Universidade de Lausanne. A súa traxectoria profesional está moi ligada ao CERN, desde 1992, cando entrou a través dun programa para estudantes. Entre 1998 e o ano 2000 traballou no laboratorio alemán d'ESA, participando no deseño e montaxe do detector do experimento ERA-B e, ao regresar ao CERN, pasou a formar parte do equipo do experimento Atlas, no Gran Colisionador de Hadrones, contribuindo especialmente ao deseño do detector central de trazas. Marca Peáns participou en numerosos proxectos tecnolóxicos europeos e conta con máis de 450 publicacións científicas. Ademais, é editora da revista Journal of Instrumentation e asesora en organismos científicos internacionais e programas de financiamiento europeo. Ao longo dos anos foi asumindo responsabilidades cada vez maiores. Dirixiu o grupo de tecnoloxías de detectores, máis tarde liderou o grupo de planificación, proxectos e recursos. En 2019 foi nomeada coordinadora técnica da actualización do experimento DMS e en 2021 pasou a ser xefa do Departamento de Enxeñería Civil e de Instalacións do CERN. A partir de xaneiro deste mesmo ano deu un paso máis, converténdose na directora de operacións do CERN e na primeira muller española en formar parte da súa dirección científica permanente. Falamos do maior laboratorio de física de partículas do mundo, nun momento clave cheo de retos científicos e tecnolóxicos, e tamén dun avance importante para o liderado feminino na ciencia. Así pois, Marca Peáns non é só unha científica de referencia, é tamén unha voz que entende a ciencia como algo profundamente humano, conectado coa vida diaria. Para ela, a ciencia non debe vivir illada, ten que dialogar coa filosofía, coa educación, coa ética, co arte. Porque, para Mar, a ciencia está no noso día a día, na tecnoloxía que usamos, nas decisións que tomamos, e, por iso, insiste en algo fundamental. Hai que comunicala, hai que compartila, hai que facela accesible. Nas súas palabras e na súa traxectoria latexa a convicción de que a ciencia ten unha responsabilidade social. Debe servir para mellorar a vida, promover o pensamento crítico e alimentar o diálogo colectivo. Ela mesma o explica así: o CERN é un laboratorio de descubrimentos, e cando falo de descubrimentos, falo de ciencia básica, a fundamental. Esa paixón por coñecer o descoñecido, pero tamén descubrimentos tecnolóxicos. Un bo exemplo foi o desenvolvemento da World Wide Web ou os detectores de partículas que se aplican nos hospitais para detectar tumores. Esta maneira de entender a ciencia leva tamén unha idea clave. Ningún campo do saber ten todas as respostas. Os grandes desafíos do noso tempo, como o cambio climático, a intelixencia artificial ou a saúde global, precisan miradas diversas e traballo en común. Marca Peáns tamén defende con firmeza a construción dun liderado feminino no ámbito científico, subliñando que as mulleres podemos achegar á ciencia a nosa visión e o noso xeito de facer as cousas. Lembra que as mulleres aínda son minoría en moitos ámbitos, pero insiste en que darlles oportunidades xera resultados espectaculares. Por iso fala da importancia de inspirar, de acompañar, de crear referentes e de ser xenerosas. Porque, como ela mesma di, pódese chegar a postos de responsabilidade, non hai que ser unha supermuller. En ese camiño que percorre Marca Peáns, a ciencia convértese nunha ponte entre disciplinas, entre persoas, pero sobre todo entre o presente e o futuro. Unha ponte que tanto Mar como todas vós estades contribuindo a construír. Esta mensaxe sobre o valor da ciencia e as vocacións científicas amparadas baixo o lema desta edición de Construíndo o Futuro, é o que pretendemos transmitir nesta oitava edición do Premio Stephen Hawking. Con vostedes, a doutora Marca Peáns Garrido. Muchísimas gracias por. De hecho, yo creo que es mi turno ahora para daros las gracias a todos. Al Rosalía de Castro, Gemma, ha sido un día extraordinario. A los profesores y a las profesoras, y en especial me gustaría mencionar a Jesús Fidalgo, que es un gran, gran, gran aficionado del CERN desde hace muchísimos años. También a todas las personas que hacéis esto posible, que lo impulsáis y además esto ocurre año tras año, que realmente es una cosa increíble. Rectora, directora xeral, director, patrocinadores, muchísimas gracias en nombre de todos los científicos. Y sobre todo a los alumnos, quería daros las gracias porque he pasado un día realmente increíble. Creo que lo que está pasando aquí es especial, realmente, porque habéis creado entre todos un contexto estable en el que lo que cuenta es pensar, ser original, colaborar, y eso es hacer ciencia. Muchas veces pensamos que la ciencia ocurre en laboratorios que están muy lejanos, que solo ocurre con gente extraordinaria. Y yo creo que la ciencia es lo que he visto aquí hoy. Las palabras que más veces he escuchado es ¿por qué? Y ahí es donde empieza la ciencia. Yo estudié en Santiago y cuando estaba aquí, desde luego no sabía cuáles eran las preguntas fundamentales, pero sí lo que tenía era una curiosidad que me hacía avanzar y eso fue lo que me llevó poco a poco al CERN, donde desde hace 30 años colaboro con gente de todo el mundo para intentar responder las preguntas más fundamentales. Creo que eventos como estos, el premio Stephen Hawking me parece realmente extraordinario porque acerca un aula como esta en Santiago a un laboratorio como el CERN que está a miles de kilómetros y realmente yo creo que el camino entre los dos es más corto de lo que parece. Mi objetivo hoy es acercaros a vosotros un poquito el CERN y sobre todo que os formáis parte de esta aventura que es la gran ciencia. Y entonces me gustaría empezar explicando, con una imagen de lo que es el CERN, que es el instrumento científico más grande que se ha construido nunca. Tenéis el anillo de 27 kilómetros de circunferencia a 100 metros bajo tierra y para ver la dimensión veis, por ejemplo, las pistas del aeropuerto de Ginebra ahí. Y nuestro objetivo es muy, muy sencillo, es comprender las partículas y las leyes más fundamentales del universo. Es como un viaje hacia adentro en la materia. Empezamos con la materia visible y nos vamos adentrando donde encontramos los átomos con los electrones, que son partículas fundamentales que orbitan alrededor de ese núcleo, y si seguimos un poquito más hacia adentro, ese núcleo vamos a encontrar que está formado por protones y neutrones y un poquito más adentro por los quarks, que son los ladrillos fundamentales de todo lo que vemos, desde nosotros mismos hasta las estrellas y las galaxias más lejanas. Y eso es hacer ciencia fundamental, ir cada vez profundizando en el conocimiento. El CERN, muchas veces también se dice que las máquinas, los aceleradores del CERN son como máquinas del tiempo. ¿Y por qué decimos eso? Porque básicamente nos permiten ir hacia atrás en el tiempo y llegar casi, casi hasta el Big Bang, que es cuando empieza todo. Hay varias formas de intentar entender el universo hoy en día. Los telescopios miran la luz que emite el universo, pero lo que hacemos con los aceleradores es incluso ir un poquito más atrás, más cerca del Big Bang, cuando ni siquiera la luz existía, y a unas energías enormes reproducimos de forma controlada los primeros momentos del universo. Como he dicho, el objetivo es muy claro, hacer ciencia básica, entender de qué estamos hechos, qué es el universo, hacia dónde va el universo, cómo se creó. El CERN no es solo también un laboratorio de ciencia, yo a veces digo que es como un laboratorio de un experimento social, porque el CERN surge en 1954, en un momento muy duro para Europa, después de dos guerras, y el objetivo del CERN como laboratorio era atraer a Europa el talento científico que se había ido a otros países, como por ejemplo Estados Unidos. El CERN empieza como un laboratorio de 12 países europeos, hoy en día somos 25 todos los países europeos, con un presupuesto de unos 1.200 millones anuales, que es el presupuesto de una universidad media europea, Y 4.000 empleados. De esos 4.000 empleados, unos 300 y pico son españoles, 25% de mujeres. Yo cuando empecé hace 30 años éramos el 4% y lo que veo es esa entrada espectacular, mujeres, el futuro es vuestro, los números lo dicen. Y yo creo que también una cosa que es muy interesante del CERN no es solo los empleados que hacemos que eso funcione, sino esa gran comunidad de usuarios, que son 14.000 usuarios que vienen de todas partes del mundo para utilizar las instalaciones del CERN. 110 nacionalidades diferentes que trabajan juntas y, si ves el gráfico, una media de edad de 27 años, desde los 12 que empezamos a coger stage hasta gente jubilada que participa en el CERN, pero una media de 27 años, esa es la gente que realmente está cambiando el mundo. Tenemos tres herramientas principales en el CERN para trabajar, para entender el universo. La primera, los aceleradores de partículas, los detectores de partículas y, por supuesto, la computación. Y me gustaría daros unas pinceladas de cómo hacemos cada uno de ellos. El primero, los aceleradores. Nuestra herramienta más importante hoy en día es el Large Hadron Collider, que son los 27 kilómetros de circunferencia de un acelerador que está situado a 100 metros bajo tierra, equipado con miles de imanes superconductores, que son la instalación superconductora y de criogenia más grande del mundo, donde aceleramos partículas que son protones a la velocidad de la luz. Tenemos unos 11.000 imanes a esa temperatura tan fría de menos 270, de hecho es el punto más frío del universo, y para daros una imagen de las dimensiones, 7.000 kilómetros de cable superconductor único en el mundo. Con esos detectores hacemos haces de partículas, con esos imanes hacemos haces de partículas que son los que vamos a hacer chocar en 4 puntos determinados de ese acelerador para hacer física con ellas. Y los números son bastante espectaculares. 150.000 millones de protones que se cruzan 11.000 veces por segundo. Y solo los vamos a hacer chocar en 4 puntos determinados, que son como unas agujitas que chocan protón contra protón, y como tenemos mucha energía van a producir nuevas partículas con la famosa fórmula de Einstein. Para daros una idea de cómo funciona esto, extraemos los protones simplemente de un átomo de hidrógeno y los hacemos pasar por una cadena de aceleradores que les van dando energía cada vez en aceleradores más grandes hasta llegar al LHC con esos 27 kilómetros donde las partículas tienen ya una gran energía y circulan a la velocidad de la luz. Una vez que están dentro del LHC, las vamos a mantener con una alineación de micras para hacerlas chocar en esos 4 puntos fundamentales que llamamos los grandes experimentos del LHC. Y una vez que chocan en esos experimentos, esa gran energía se convierte en masa y van a dejar señales en los detectores de partículas. Esos señales pueden ser la traza de las partículas o la energía que depositan en esos detectores. Y vemos señales de este tipo que no son los productos originales de esos choques, pero las partículas en las que decaen, que conocemos muy bien y podemos reconstruir la física que hay detrás. Esos detectores de partículas a mí me gusta siempre compararlos con las cámaras de fotos. Básicamente hoy en día todo el mundo tiene un teléfono en su bolsillo en el que hace fotos con una resolución de 4 millones de píxeles y hacemos un montón de fotos y borramos las que no nos gustan. Pues nosotros hacemos lo mismo, con la diferencia que tomamos 40 millones de fotos por segundo y la inteligencia que tenemos en los detectores hacen que borremos todas las fotografías o que no nos sale bien o que ya conocemos para guardar una de cada millón donde creemos que hay física interesante. Hacemos ese filtrado, que es muy importante, pero aún así generamos una cantidad enorme de datos. Y por ello es por lo que en el CERN se inventó la World Wide Web o conceptos como el grid, el cloud y el open data. ¿Qué es lo que hacemos? Hacemos esas colisiones en el CERN, convertimos esas colisiones que son datos y esos datos los vamos a distribuir por todo el mundo y, de hecho, no solo analizamos los datos en el CERN, sino que los distribuimos en 1,4 millones de núcleos de computación en 170 centros que están distribuidos en unos 40 países. Para daros una idea de la cantidad de datos que generamos, son 1.500 petabytes de datos, 1.500 petabytes son 1.000 millones de gigabytes, y una película, por ejemplo, cuando la tenéis en el ordenador, es un gigabyte. O sea que os harían falta 50.000 millones de años para ver los datos que producimos en el CERN si fuesen una película. A mí me gusta siempre hacer la analogía con la Catedral de Santiago, porque cuando la gente llega al CERN dice, esto es una catedral de la ciencia. Yo digo, sí, pero la Catedral de Santiago es más grande. De hecho, uno de los grandes detectores en el CERN, que sería el detector Atlas, podríamos ponerlo cómodamente dentro de la Catedral de Santiago. Una altura de 25 metros, largo de 45 metros, 7.000 toneladas de tecnología. Y lo que es interesante en este tipo de tecnología es la complejidad. Siempre utilizamos la tecnología más puntera para hacer estos detectores y eso quiere decir que cualquier persona tiene cabida en el CERN. Y de hecho lo que veis a la derecha de la imagen es un poco la evolución casi de mi carrera. Yo cuando llegué al CERN como una física de partículas que quería entender el porqué. Y así estuve, yo diría que 10 años entre lo que haces tu tesis doctoral, quizás el primer postdoc, y poco a poco vas cogiendo responsabilidades en los que además de ser un físico de partículas tienes que aprender un montón de tecnología, porque al final la tecnología es lo que dirige cómo hacemos esos experimentos. Y en esos años de trabajo yo he aprendido sobre criogenia, sobre física de materiales, sobre integración, sobre cables, sobre electrónica, y una vez que empiezas a tener todo esto en la cabeza, lo que estoy haciendo ahora, 10 años más tarde, pues son infraestructuras científicas. No solo piensas en la física, el por qué, no solo piensas en el cómo quiere hacerlo, sino el impacto que estos experimentos pueden tener en la sociedad. Por lo que te conviertes en una experta en energía, en sostenibilidad, en infraestructuras. Yo creo que el mensaje aquí es animar a todos a que sea cual sea vuestra afinidad en la ciencia, realmente la ciencia global hoy en día hay sitio para todos. Y no solo eso es interesante, esa flexibilidad que podemos tener cuando hacemos gran ciencia, sino en cómo se hace hoy en día. Por ejemplo, un jefe de un experimento en el CERN es un jefe muy especial, porque primero se escoge democráticamente. Y entonces, ¿qué tiene que hacer un buen jefe en el CERN? Aparte de ser un buen científico, tiene que ser eficaz en entornos de más de 100 nacionalidades, con todas las peculiaridades que hay trabajar con gente de Estados Unidos, con gente de Sudamérica, con gente europea, con gente de Israel, con gente de Asia, que todos tenemos culturas diferentes. Hay que fomentar una cultura de propósito común. Estamos todos aquí para hacer una cosa muy determinada, que es descubrimientos científicos. Y, por supuesto, integrar diversos enfoques. El liderazgo en el CERN no es un liderazgo jerárquico, sino que es por influencia. Uno se lo gana porque eres un experto en algo, porque tienes credibilidad y tienes que aprender a tomar decisiones en entornos distribuidos, en el que a lo mejor la idea que tú tenías no va a ser la idea ganadora. Reconocer que la experiencia reside en los equipos y, por supuesto, construir legitimidad de las decisiones porque son excelentes para todos. Y la última cosa, la combinación entre competencia y colaboración, que es una cosa muy curiosa en el CERN. En el CERN tenemos 4 experimentos en el anillo, en el acelerador, 2 de ellos con una función muy determinada, pero dos, los más grandes, que son competidores. Y entonces, por supuesto, cuando estás en un experimento, quieres ser el primero, quieres ser el pionero, pero además quieres contar con el segundo experimento para que verifiquen los datos que tú has visto. O sea que hay una combinación entre competición y colaboración. El LHC. El LHC, Large Hadron Collider, es una máquina que lleva funcionando ya décadas y yo creo que el descubrimiento que todos conocéis es el bosón de Higgs desde el 2012, que estuvo en toda la prensa y con buenas razones. Primero, porque era la única partícula que teníamos en el modelo teórico que no se había descubierto experimentalmente. Y En ciencia, cuando descubres experimentalmente es lo que te da la certeza de que tu teoría es correcta y luego puedes extrapolar. Y entonces fue un descubrimiento importante por eso, porque era la única, pero segundo, porque era la más especial. Es la única partícula que explica por qué todas las demás adquieren masa. En nuestro modelo de física podemos predecir las partículas, pero no podemos predecir la masa que tienen. Y cuando descubrimos el bosón de Higgs, estamos validando un mecanismo que nos está explicando por qué un protón es muy pesado, un electrón es muy ligero o por qué un neutrino casi no tiene masa. Y no solo eso, desde entonces estamos utilizando ese bosón de Higgs, que es una partícula nueva, con una vida muy, muy corta, pero que podemos producir en los aceleradores, que tenemos que entender cómo interacciona con otras partículas, tenemos que entender también si es una puerta a las preguntas que todavía nos quedan por responder. El modelo que utilizamos hoy en día en física explica el 5% del universo. El resto, tenemos indicaciones, tenemos teorías de lo que puede ser, le llamamos materia oscura, energía oscura, pero realmente no tenemos prueba experimental de que nuestras teorías son correctas y creemos que el bosón de Higgs es la herramienta que tenemos más potente hoy en día para poder entender qué es lo que pasa con ese 90% de universo que no conocemos. Por lo tanto, para nosotros la aventura continúa. Somos un campo de la ciencia en el que estamos mejorando continuamente nuestros instrumentos y, de hecho, este año mismo vamos a parar el LHC y vamos a estar parados entre 2 años y medio y 3 para volver a coger toda la tecnología que tenemos dentro y poner tecnología todavía mejor. ¿Por qué? Porque vamos a hacer 10 veces más colisiones que las que teníamos ahora para tener más acceso a física de precesión y además tener más acceso o hacer esos descubrimientos de forma más rápida. Eso significa que vamos a cambiar imanes superconductores dentro y los detectores de partículas que estamos instalando son más rápidos y más inteligentes. Vamos a hacer eso durante 3 años. Luego volvemos a poner la máquina en funcionamiento hasta el año 2041. Son proyectos de ciencia muy largos y yo, por ejemplo, en mi carrera siempre he trabajado en un proyecto que está operando y imaginando también el futuro. Y últimamente estoy trabajando en el Future Circular Collider. Es un acelerador nuevo con las tecnologías más modernas de 90 kilómetros de circunferencia. De hecho, veis a la izquierda el LHC de los 27 kilómetros que se queda pequeño, al lado del FCC. ¿Y cuál es el objetivo de este nuevo acelerador? Pues explorar lo invisible con una precisión más importante y no solo eso, sino que explorar con más energía para entrar más profundidad en la materia. Hoy en día creemos que los quarks son las partículas más fundamentales, pero no sabemos si los quarks tienen también dentro otras partículas. Y ese es el objetivo que tenemos adelante. A mí me gusta también hablar un poco de lo que es todo lo que desarrollamos y que tiene impacto en la sociedad. Y me gusta, además, porque muchísimos de los trabajos que he escuchado hoy de todos vosotros eran precisamente entender un concepto básico de ciencia y cómo ese concepto básico de ciencia se aplica a algo útil en la sociedad. En el CERN el ejemplo más concreto es la World Wide Web, que creamos para simplemente distribuir en tiempo real información entre científicos. Y hoy, ya sabéis, años más tarde, lo que la web ha cambiado en la sociedad. Estamos, por ejemplo, he hablado varias veces de esos imanes superconductores que conllevan unos sistemas de distribución de energía superconductora muy especiales, que estamos colaborando con Airbus, con los aviones, para hacer aviones con energía limpia de forma superconductora. Tenemos un montón de detectores de partículas que ponemos en los museos para hacer de forma más rápida, intentar ver cuáles son, por ejemplo, las cosas que son falsas. Tenemos instalaciones donde creamos radioisótopos muy exóticos que se utilizan en medicina y por supuesto, muchas de las tecnologías en aceleradores, detectores y computación, exactamente las que tenemos en el CERN, se utilizan en física médica. La última imagen, por ejemplo, es uno de los prototipos que estamos utilizando ahora, que le llamamos tecnología flash, que es un nuevo tratamiento para el cáncer con electrones de alta energía que van a permitir que el paciente reciba la dosis de radiación en menos de un segundo, en vez de los métodos actuales donde son realmente pesados para los pacientes. Con lo que me lleva un poco a hablar de construir ese futuro, ¿no? La física de partículas yo creo que tiene un futuro largo y ambicioso porque construimos los instrumentos científicos más complejos de la historia y la ciencia y la tecnología siempre han avanzado juntas. Los aceleradores, los detectores, la ingeniería, las soluciones digitales impulsan la innovación y, además, la colaboración de esa innovación entre científicos, industria y universidades. Y el CERN representa esa excelencia científica. Está claro que la curiosidad científica es motor del progreso. Los descubrimientos fundamentales generan muchísimas aplicaciones que tienen o transforman de forma muy profunda la sociedad. Isaac Newton, en el siglo XVIII, siglo XVII, formula las leyes del movimiento y la gravitación universal y eso desemboca entre 70 y 150 años más tarde en la revolución industrial. Maxwell, que unifica la electricidad y el magnetismo y años más tarde en todas las ciudades hay redes globales de energía y redes globales de comunicaciones. Y, por supuesto, la mecánica cuántica a principios del siglo XX, que ha revolucionado lo que es la sociedad actual, el mundo digital. Por lo tanto, yo creo que es importante invertir en ciencia, no solo pensando en las aplicaciones, sino en lo que es el conocimiento real que hay detrás de la ciencia, porque las aplicaciones vienen y siempre llegan. Construir el futuro, yo creo que además es algo en el que toda la sociedad tiene que involucrarse. Yo creo que nosotros, los que ya llevamos mucho en esto, tenemos un papel que jugar, que es primero transferiros el conocimiento, el legado de siglos de conocimiento científico, dejaros excelentes infraestructuras, infraestructuras como los grandes telescopios, grandes aceleradores, grandes centros de computación. Muy importante, y por eso estoy tan contenta que esté la Xunta y la universidad aquí, daros estabilidad. No se puede innovar si no tenemos un entorno estable alrededor nuestro. Por eso, en los primeros momentos quise agradeceros por este premio estable y que año tras año descubre talento. Y, por supuesto, una cosa muy importante, la sostenibilidad. Estoy convencida de que la ciencia del futuro no se puede hacer si no es sostenible. Y he visto un montón de trabajos hoy en los que aportáis soluciones para un planeta más sostenible. Por el contrario, vosotros, los estudiantes, tenéis otro papel que jugar. El primero, por favor, reconocer vuestros talentos, porque los tenéis. El segundo, cuando estáis en ciencia, defended vuestro espacio. No hay momentos fáciles a veces y tenéis que defenderos. Vuestro conocimiento, vuestra forma de ver el mundo, vuestra forma, vuestro conocimiento y cómo lo compartís con los demás. Un mensaje para todos, rodearos siempre de los mejores, porque siempre se aprende. Di sí a las responsabilidades. Yo creo que una carrera científica se hace diciendo sí. En mi generación te enseñaban, tienes que aprender a decir no, porque haces demasiadas cosas. No, aprende a decir sí, porque es ahí donde están las universidades, las oportunidades. Y, por supuesto, colabora. La gran ciencia hoy en día no se hace solo. La gran ciencia se hace colaborando con otros de tu propio campo, pero también de otros. Por lo tanto, el futuro es vuestro y cuanta más ciencia, mejor. Muchísimas gracias. Moitísimas grazas a todos pola vosa asistencia, tanto os que estades aquí vendo a entrega de premios como os participantes, o xurado, especialmente Marca Peáns. Con esta intervención dela damos por rematado o acto. Moitas grazas. Agora haberá uns pinchos na plaza principal para seguir desfrutando da xornada.